Modernización da pobreza. Non teño nin idea. De modernizar os países que agora se chaman tercermundistas. Eu creo que é un termo que se usa para querer que un país que está en vías de desarrollo poda ter unha mellora económica para lograr unha igualdade con outros países que están ben económicamente. Modernización da pobreza. Pois eu, a verdade, non teño nin idea disto. Eu creo que é como que antes a pobreza era o normal, pois agora como modernizalo sería que o raro é que haxa a maioría da poboación que non teña un salario fixo moito diñeiro para seguir adiante. Pode ser como que a xente fai vídeos, cousas así, como que vendo a pobreza desde un punto de estou aquí, en un sitio moi pobre, o axudo, esas cousas tamén. Ou a mellor tamén pode ser que fingen como que son ricos e en realidade non é así. Pode ser. A modernización da pobreza fai referencia a novas formas de pobreza que emerxen do propio progreso e desenvolvemento tecnolóxico. Non ter un móvil, a día de hoxe, por exemplo, pode ser un síntoma de pobreza. O mesmo sucede cun coche ou con ter ou non ter acceso a internet. Polo tanto, a modernización da pobreza é unha especie de variable temporal, espacial da pobreza, coa que pretendemos medir certos efectos negativos do propio progreso e desenvolvemento tecnolóxico.